nese contorno. E parece claro que hai inacción por parte da Xunta en identificar cales son as cuestións que están a provocar esa destrucción do producto que dá emprego ás persoas que explotan o libre marisqueo no río ou incluso ás concesións marisqueiras que hai tamén na desembocadura do mesmo. E sempre son atacados, non? Cando non é a multinacional eléctrica que toma decisións de soltar auga dulce e, polo tanto, matar marisco, é a permisividade con que se pretende ou se permite que as obras do Eixo Atlántico traten e leven condicionantes químicos a esa ría e, polo tanto, afecten a producción marisqueira. Ou unha nova iniciativa ou un novo dato que se dá a día de hoxe donde se demostra que xa na Ría de Arousa un dos contaminantes máis importantes son os contaminantes que veñen de fármacos de uso, digamos, sanitario que xa están pois na propia Ría de Arousa. Polo tanto, nosotros plantexamos varias cuestións que ten que adaptarse e tomarse esta decisión para recuperar a dignidade. E non é por un capricho de Alternativa Agraria da Esquerda, é que as propias cofradías da Ría acaban de sacar un estudio donde demostran a perda de poder adquisitivo e a perda de emprego no sector e poñen encima da mesa algunhas das cuestións que hai que facer. Primeiro, recuperar a canle histórica, habitual do río que permitía pois que o intercambio de augas e, polo tanto, as secas fosen as normais e as que son capaces de producir actividade e producto. Por outro lado, o análisis da auga, onde se poda comprobar de onde veñen os contaminantes, porque non basta con plantexar depuradoras na propia ría, sino que en todas as vilas e en todos os polígonos industriais que, dende o Encoro ata a desembocadura, pois teñen nas súas beiras procesos industriais que en moitos casos non depuran correctamente e que, polo tanto, hai procesos industriais que levan contaminación á ría e que afecta profundamente estes produtos. E, por último, nos creemos que nunha situación onde en moitos casos agora mesmo hai persoas que non poden traballar, que son condenadas ao desemprego e en moitos casos sin ninguna prestación de desemprego e sin poder traballar na ría, que é o único mecanismo que teñen para atender as súas economías familiares, pois que estes plans de recuperación contemplen a posibilidad de que sexan os propios productores, os propios mariscadores e mariscadoras que nes interveñan neses plans de recuperación de forma que, cando non teñen ocupación na extracción de moluscos, o poidan ter na recuperación integral da ría, porque ademais son eles quen saben como e onde se debe actuar. Pronto, a nosa proposta vai na liña de outras que se presentaron aquí e na defensa do que é unha ría das máis productivas do mundo e que está en perigo de extinción simplemente pola falta de interese dunha administración que deixa que a contaminación campe polas súas anchas no conxunto da ría. Muchas gracias, señor.